Galego para Peques. Suscríbete. Margarida a do sorriso da aurora. Margarida tiña na súa cara a cor vermella das mazás zoadas. O cantar dos paxariños era o seu falar e o feitizo do sol cando nace o seu sorriso. Isto sucedía no tempo antigo, no país da felicidade. A moza, que tiña 15 anos e todo nela era dozura, vivía coa súa avoa. Mais, se non llo dicides a ninguén, vou vos contar un segredo. Aquela velliña era unha boa fada que andaba polo mundo. A fada atopouna abandonada sendo unha meniña e púxolle por nome Margarida, porque era branca e dourada como as flores. Non choraba nunca e só sabía sorrir, así que os xograres deronlle o alcume de Margarida, a do sorriso da aurora. Margarida medrou, e tal e como lle explicou a súa avoa, agora xa tiña corazón, un corazón ben grande que lle permitiría amar. Se as dúas mulleres vivían na pobreza era porque a fada non quería que Margarida tivese orgullo da súa fermosura. Margarida tiña o ouro do sol, a prata da lúa e a luz do seu sorriso iluminaba todas as cousas. Un día pasou pola súa porta o príncipe Rinaldo Xentil, que ao ver a Margarida namorou dela. Estou namorado. Desde cando? Desde fai pouco. Abonda, o amor pode nacer nunha mirada. Se casas comigo, ofrézoche os meus castelos, os meus escravos, os meus cans, os meus cabalos. Iso non abonda. Ofrézoche os meus tesouros. Tes corazón? Non, iso non. Ende xamais tiven necesidade dil. Pois logo... Pero é que estou namorado. Non podo. Vaite. A avoa ordenoulle a Margarida que non se puxera máis na fiesta, pois se ollaban namorarían dela. Uns días despois pasou un comerciante ofrecendo a berros os seus produtos. Lenços de Holanda, padrón, en caixas de bruxas e camariñas, lá de Cachemir. Margarida non o puido evitar e abriu a fiestra para velo. O comerciante, na máis sabiu, ficou namorado ao instante e ofreceulle todo canto tiña. Tes corazón? Non, non teño tempo para iso. Pasaban os días e as estacións, ata que un día chamaron á porta. Quen vai? Denme un groliño de auga, que veño de terras afastadas. Era un bohemio rapaz e garrido. Como te chamas? Chámome Margarida. Por que o preguntas? Para levar comigo o teu recordo e escribirche poemas nas miñas longas viaxes. Compós poemas? Compoño, saenme do corazón. Tes corazón! Teño, pero non se pode vivir tendo corazón. Pobre daquel que teña corazón. Ai de min, ti és quen agardaba. Se son eu a quen agardas, queres casar comigo? Ela baixou a cabeza e o poeta deulle unha aperta. A vella, que oíra todo, baixou a modiño, chegou ata eles e díxolles: Sexas benvido, entrégoche unha Margarida inocente e sinxela como as da Campía. Aos poucos días casaron para sempre.